produtos, porque tamén temos que falar xa do ensilado dos xirasois. E escoitades ben, porque aquí en Galicia tamén se plantan xirasoles. E por que se plantan xirasoles? Pois sobre todo nas fincas que están máis secas. Así aproveitamos esas fincas para plantar xirasois, aí os vemos, e despois ensilámonos e así tamén aumentamos o nivel de forraxe para todo o ano. Para min é unha imaxe máis que novidosa, fixen algún que outro ensilado na vida, pero o de xirasol, na miña vida, aí en Cospeita, ademais, fíxate que estes días chove algo e os gandeiros estaredes dicindo, pero está chovendo, pois podes ensilar se chove pouquiño, o xirasol non lle afecta moito. Se chove moito non se pode, pero se chove pouquiño como hoxe e onte, non hai problema ningún. Mirade, estamos en Cospeito, na granxa Xustás, porque o seu dono, Jesús, é enxeñeiro agrícola e por iso sabe por que aposta, polo xirasol. Moito cuidado para darlle forraxe ás súas 170 vacas en produción de leite, que non son poucas, case nada. Imos ata aí, ata Cospeito, pero estamos con Alfonso, que é a persoa encargada de facer o ensilado a Jesús. Alfonso, estamos en época de ensilado e aquí estamos contigo para facer ese proceso, pero estou vendo que non temos millo. Non, desta volta temos girasol. Chama un pouco a atención, non? Isto de ensilar os xirasois lévase facendo moito tempo ou non é tan habitual? Non, bueno, nós levámoslo facendo uns 6 anos. Empezamos por probar con este cliente e deulle bastante bon resultado e cada ano vai a máis. O proceso é o mismo que o millo ou cambia algo? Exactamente o mismo, na pila do millo vamos mezclando viaxes de millo e viaxes de xirasol e vas estendendo para crear capa a capa. A min gustaríame ver como se fai este proceso, parece que se subimos, levasme contigo e explícasme un pouquiño como se fai. Sin problema, vamos para arriba. Vamos alá. Alfonso, que é o que está pasando agora con estes girasoles? Pois estámoslos cortando co cabezal, pasan polas cuchillas para trituralos e despois pasan por dos rodillos, que é o que machaca o que é a pipa. Isto vai con todo, non vai cos tallos, cas follas, cas pipas, con todo. Vai todo para a pila e vai todo para mezclar con millo, claro. Oxe, por exemplo, que está o día así medio chuvioso, é óptimo para facer o ensilado ou... A ver, se chovera moito máis, pois non sería óptimo facelo, pero bueno, como está chuviñando así por veces e pois non ten moito problema, a verdad. Cantas fincas máis ou menos de xirasois hai para ensilar? Moitas non, porque non é a verdade que é un cultivo que se está empezando a implantar. Algún está empezando con pouco terreno, igual 10 hectáreas ou por aí, que claro, é un cultivo que se dá moi ben en sitios moi secos, onde o millo necesitaría moita auga de riego. Buscamos as fincas que teñan o millo un pelín máis seco, metémoslo na capa de abaixo o millo máis seco e despois mezclamos o girasol sobre ese millo máis seco. Son ciclos bastante máis cortos os que usamos que o do millo. Entonces, nosotros sembrámoslo en mediados de junio, máis ou menos, entre o 10 e o 20 de junio. Este ano, como estamos empezando, ainda non sei, pero outros anos que se pesou solo 40 toneladas por hectárea, sabe? Supoño que as vacas están perfectamente alimentadas co xirasol, non? Esa mezcla. Bueno, o xirasol, os ácidos grasos que ten, axúdalles bastante. Non só a nivel productivo, senón tamén reproductivo, notamos bastante mellora. Neste caso, usamos unhas variedades que son alto leico. De momento e de seguir traballando xirasol. Bueno, forma parte xa agora, levamos, xa che digo, 8 anos facendo, entonces agora xa non nos planteamos facer o cultivo de verano sin xirasol.